A directora territorial de Aquaes, Isabel Pérez Espinosa, e o director de Infraestructuras, Jerónimo Moreno, desprazáronse a pasada tarde ata Ribeira para manter unha xuntanza cos veciños afectados pola EDAR. Na reunión da Comisión de Seguimento, a que tamén asistiron o director de Augas de Galicia, o alcalde de Ribeira e representantes de todos os grupos políticos da corporación, informaron das modificacións que se teñen realizado ata o momento para minimizar as incidencias derivadas do funcionamento da nova rede de saneamento dende a súa posta en marcha. Entre elas, a desconexión de vertidos industriais e a reducción dos caudais de auga mariña para evitar así a emisión de malos olores, medidas que os afectados consideran totalmente insuficientes, posto que se ven algunhas zonas como o Touro mellorou a situación, en Castiñeira seguen a convivir con frecuentes cheiros e vertidos. Cheira igual nos areiros sigue cheirando, e nas casas sigue cheirando. O que pasa é que o inverno é máis levadeiro. Ahora que empeza o bo tempo, cambia o vento ao nordeste e entonces dá máis contra a playa e afecta un pouco máis. E logo despois non sei por que cousas, pero desde logo isto non está arreglado. Tema do río Pasariños, iso xa é desesperante. Houve un vertido tremendo do que xa vos enterastedes todos, que non sabemos nin que conclusións ten, polo visto era sudre que salía dali e, sin embargo, las aguas fecales eran las que acepta a Xunta para todas esas cosas. Pois mira ti, pois ala que xa poden votar. A pesar de que a situación dista moito de estar arranxada, a Valedora do Pobo arquivou a queixa presentada pola plataforma de afectados, decisión coa que os veciños non están de acordo. A Valedora do Pobo mandounos outro día un escrito dicindo que estaba cerrado o expediente, porque según lle decían tanto a Aquaes como o Ayuntamiento de Ribeira, sobre todo o Ayuntamiento de Ribeira, estaba todo arreglado. E entonces cerra o expediente. Non, vamos a contestar que isto non cerrará o expediente, pero isto non está cerrado, porque os veciños seguimos padecendo. Tras executar a primeira fase das melloras, Aquaes ten previsto licitar unha segunda fase en abril, para concluir no verán as obras de tratamento nos colectores da Meixida, a Revolta e os Areiros.